Vamos, Maruxa, Coralia. Original galego. Canto sabe a rapazada sobre música galega actual e pasada? Un estudo di que o 40% non ten nin idea. Ímolo comprobar. Vamos, Marías, veña. Vai. Cal grupo é galego? Milladoiro, Santa Comba ou Camariñas? Camariñas. Milladoiro. A roda, a buxía ou a defensa? A defensa. A roda. Xestas Band, Ortiga ou de Tulipans? Xestas van. Ortiga. Correcto. Esta sección chámase Grupos ou outra cousa. Novedades Carmiña é unha tenda de roupa ou un grupo musical? Un grupo de música. As dúas cousas. Sí, as dúas. Monoulius Dop é un ave rapaz ou un grupo de música? Unha de rapaz. Digo unha rapaz. Veña, por probar. Vámonos ao porto de postureo. Sacamos unha foto na ponte de ferro. Completa a frase, isto é como a furor, eh? Churras, churras, churras. E merinas. Non a sei. Pero Que callo, Fun á taberna do meu compadre. A beber. Fun polo vento. Vin polo aire. La. Ata agora todo moi fácil, pero vamos por un nivel máis. Canto sabe a xente de fora de Galicia sobre a música en galego? Na beira e vamos a buscar el treniño. Pasiño. Vai ser con el tren no treneño. La estación. Terra la felicidad. Yo sé, amor. La niña más favorita.